Na Coruña pódese contemplar dende hoxe o mural de Lugrís Vista de A Coruña 1669 que foi restaurado recentemente. Estaba dende hai 65 anos adornando a parede dun local comercial do centro da cidade que últimamente era unha cafetería. A súa rehabilitación fai que esta obra teña o futuro asegurado. Velaquí temos o mural de Lugrís Vista da Coruña 1669, unha obra que pesa 1700 kilos e que mide algo máis de 2 metros de alto por 9 de largo. De grandes dimensións foi tamén o traballo de restauración que fixeron nel, meses de faena. O máis difícil é que houbo que trasladar de lugar a pintura. Yo lo veo muy bien, maravilloso, aunque esté mal decirlo, muy uniforme, con los colores originales, sin esas manchas, goterones, manchas de humedad que tenía, muchísimas lagunas de policromía que dejaban a la vista la preparación blanca. O mural ocupaba unha parede dun local comercial da Rúa Real da Coruña. Pintara o Lugrís no ano 1952 para decorar o que daquela era unha oficina do Banco Hispano-Suizo. Non era un lugar axeitado para unha pintura, a humidade levantáralle a policromía. Los agentes contaminantes que se puedan colar, las sales que provienen también de, bueno, porque estamos en una península, ¿no? Estamos al lado del mar. Y bueno, luego también, por supuesto, que está al lado de la gente, o sea, estaba completamente accesible. De hecho, la mancha de la taza de chocolate que tenía allí desde hacía 2 años o algo así. A banca apadriñouno e asumiu a rehabilitación. A obra exponse agora ao público, cambia de estatus, pasa de adornar a parede dunha cafetería a se converter en ben de interese cultural cando a Xunta autorice.